Hola, bacaloures. Estou aquí con Sepe, que é o primeiro carneiro que rescatamos en Bacaloura. Leva 7 anos connosco e pois hoxe amenceu moi maliño. Pusemoslle soro, glucosa, medicación, ruminatorio porque se lle parou o rumen, o cal en rumiantes é moi grave porque se non conseguimos que arranque, pois o resultado é fatal. Sacamoslle sangue para unha analítica e a ver se conseguimos ter os resultados pola tarde e a ver que nos di, a ver se nos di algo que nos poida axudar a axudalo. Levamos unha racha super mala que non nos contamos porque hai veces que non temos nin as forzas, nin o alento, nin a serenidade suficiente para poder contarvos como están as cousas polo santuario. Outro día pasámolo moi mal porque levamos un mes detrás dun terreo que era o terreo ideal, perfecto, que podíamos pagar, nos permitían pagalo en plazos e xa tiñamos para o primeiro prazo. Tiñamos instalacións perfectas para os animais, un terreno suficiente. Bueno, estivemos durante este tempo mirando que todo estivera ben, que non tivera cargas, que, bueno, consultando distintas cousas, porque claro, antes de invertir os cartos dos animais, pois queríamos estar seguros de que ia ser un sitio axeitado para eles. E outro día, cando por fin fixemos a oferta definitiva, pois resulta que se nos adiantou outra xente e deixaron unha fianza inmediatamente, nada máis saber do terreo e, bueno, e perdémolo. Pasámolo bastante mal, porque que xa nos víamos ali, xa víamos os animais ali, que non tiveran que pasar este inverno nestas instalacións que se caen anacos por todas partes, con goteiras, con, bueno, as cabras xa con estas poucas chuvias que houbo xa están comezando a coxear, a coller pedero outra vez, están sempre enfermas, camiñando de rodillas moitas veces, o sea, que está facendo super duro todo. Perdemos a Wendy hai pouquiño, que foi a primeira egua que rescatamos en Bacaloura. Ahora estamos con Sepe así. Estamos con Alma, a burriña, moi grave xa, cunha úlcera moi grande nunha das súas patas, que xa lle perforou a piel e xa lle está perforando o músculo tamén, meténdoselle dentro do músculo, moi fea, por moitas curas que lle facemos, como se está deitando constantemente, bueno, máis que deitando, caendo, porque non está sen forza xa e cae unha outra vez e volvémola a levantar porque ela non quere estar deitada, pero xa non ten forzas para estar de pé e, bueno, pois nada, asimilando, facéndonos a idea de que buscando o momento ideal para despedirnos, porque non queremos adiantarnos, pero tampouco queremos que sufra. E, bueno, está sendo unha época bastante dura. Tivemos un montón de baixas tamén, de madriñas, de socies. Ademais que, bueno, pois a xente en vez de darse de baixa, pois o que fai é cando lle pasan o recibo e xa non queren seguir colaborando, devólveno, e aparte de que os cartos cos que contábamos ese mes, que a mellor xa os pasáramos o recibo había 5 días ou así, pois de repente retírannos. O banco cobranos casi 5 euros de comisión por cada devolución. E entonces, claro, estamos pensando que de buscar un sitio, outra opción posible, e non atopamos nada que sexa tan barato como que estábamos mirando, que era sobre 100.000 euros. Todo o que vemos son 300.000 euros e ainda por riba, pois cada vez menos xente colaborando e ainda facéndonos perder cartos, xa non só deixando de apoiar, sino facéndonos perder cartos e todo. E estamos como coa auga a pescozo de que non podemos máis. Este é un traballo super duro a nivel físico, pero sobre todo a nivel emocional. Chega un momento que dis, non podo máis. Non podo máis, o sea, a veces quereríamos ter unha vida
non sei, normal. Estamos aquí sin un sueldo, sin un seguro, sin nada, dando todas as nosas vidas, traballando 24 horas ao día, porque en realidade pola noite é que tampouco descansamos, estamos sempre ahora coa bebita, con Rage, dándolles vives tamén pola noite, o sea, un traballo de 24 horas porque estás de guardia todo o tempo, incluso cando estás intentando descansar, estás de guardia por si pasa calquera cousa. E parece que todo sae mal sempre e xa non nos quedan forzas de verdade para seguir buscando terrenos, volver a ver 5.000, que ningún sexa viable para nós, que non teñamos os cartos necesarios e sobre todo ver enfermar os animais porque están nun sitio que non é o axeitado. Temos os quicos e as pombas nas auras estas grandes, nestes espacios que lles fixemos, que de xeito temporal nos parecía unha opción moi boa, pero claro, ahora pensar que si prácticamente en un ano recaudamos 20.000 euros, nos quedan como mínimo outros 4 anos máis para recadar 100.000 e aínda así atopar algo por ese prezo, porque non é fácil. E é que non sei se imos ter as forzas para facelo, a verdade. Está Mario agora mesmo tamén indo con Tica, un dos nosos cans que leva moitos anos con nós, como 11 anos leva con nós, e está indo a oftalmóloga porque ten un ollo completamente saído para fora. Non saben se é un tumor ou se é un absceso que lle pode estar presionando o ollo cara fora. E xa nos poñemos no peor porque todo o mundo che di, hai que ser positivos, seguro que aparece un terreno mellor, seguro que non é nada, seguro que é algo que se soluciona fácil, seguro que sempre se pon ben, seguro que... Pero que non entenden que non nos quedan forzas xa para ser positivos, porque cada vez que o somos nos comemos a hostia das nosas vidas e iso doe tamén. Hai veces que xa prefires adiantarte e pensar que todo vai a sair mal e, bueno, pues si sai algo ben, pues iso que te levas, pero o máis probable é que non sexa así. E ao mesmo tempo sinteste super egoísta porque temos moitísimas cousas que agradecer a todas as persoas que sí que nos apoyades, que levades moito tempo apoiándonos ou que nos comentades, que compartides, que colaborades do xito que sexa o voluntariado que temos que é genial. Pero non sei, parece que nunca é suficiente, porque para non é suficiente que os animais estean ben. Non sei, sinto todo isto, pero que necesitaba desafogarme porque que me abruma. No teléfono non paran de chegarnos casos, non para de chegar xente que nos pide axuda. A mí non me dá tempo nin a contestar os WhatsApps que teño, que sinto que estou entrando nun... que vou a colapsar en calquera momento, que non podo máis, E, sin embargo, hai tan pouca xente que nos axuda con toda a axuda que necesitamos que non sei. Non sei. Ogalla puidera ser indiferente como tanta outra xente ante tanto sufrimento. Nada, iremos vos contando que tal vai Sepe, que tal vai Alma e que tal vai Tica. Que nada, que esperamos que se recuperen, que non sexa nada grave, pero bueno, non pinta nada ben.